Grazas, señora presidenta. Señor Pablo Iglesias, señor Feijóo, confundín. Vai seguir sen asumir responsabilidades polo escándalo dos cursos de formación? Mire, non sei se sabe que unha das funcións deste Parlamento é o control do Executivo. Por moito que vostede todas as semanas queira facer unha reinterpretación imaginativa do regulamento, é ser vostede quen pregunta. E resulta que na Consellería de Traballo xa son 5 os cargos dimitidos, cesados ou apartados do seu cargo. E este Parlamento aínda non coñece ningunha explicación. Niso consiste a transparencia que vostede tanto invoca. A conselleira empezou dicindo que o señor Mantiñá dimitiu por razóns persoais. Agora xa admite que estes ceses están relacionados con este escándalo, pero siguen vostedes sen rendir contas a este Parlamento. Mais as responsabilidades, señor Feijóo, non se esgotan na señora Mato, tamén lle atinxen a vostede directamente. Mire, xa lle tiño dito moitas veces que vostede ten unha dupla responsabilidade. En primeiro lugar, ten unha responsabilidade como presidente do Partido Popular de Galicia, señor Feijóo, porque o señor Gerardo Crespo era, e se non me confundo, é militante do seu partido. A antiga contábel do señor Crespo declarou que tivo que preparar 2 sobres da Caixa B desa trama para facer pagos en negro ao Partido Popular de Galicia que vostede preside, señor Feijóo. O sumario revela relacións privilexiadas dese señor con altos dirixentes do seu partido, señor Feijóo. Co alcalde da Coruña, por exemplo, que se non me confundo é do Partido Popular. O sumario revela que Gerardo Crespo intermediaba na organización da súa xenda, que recurría sistemáticamente a él para conseguir adxudicacións e que mesmo patou co señor Negreira a resposta ás acusacións do alcalde de Oleiros. Me siento amparado e moi feliz del alcalde amigo que tengo, dille Crespo nun SMS. Desde logo é emocionante o profundo sentido da amizade que teñen vostedes. Pero ademais, e en segundo lugar, vostede é presidente da Xunta de Galiza, señor Feijóo, e o sumario non compromete só a Consellería de Traballo, tamén o Instituto Galego de Consumo, tamén o propio conselleiro de Industria do seu primeiro goberno. Cando salgan as ayudas, presentaos y me llamas. Tendréis nuestro apoyo. Esto no se puede publicar. Segundo Crespo, isto foi o que lle dixo o señor Xavier Guerra. Pero ademais, as declaracións do señor Crespo comprométenno directamente a vostedes, señor Feijóo. Todo indica que estamos ante unha trama coñecida e consentida, con complicidades ao máis alto nivel. E o máis alto nivel é vostede, señor Feijóo. Por iso, volvo a preguntarlle, vai a seguir sin asumir responsabilidades polo escándalo dos cursos de formación? Moitas grazas. Réplica do señor Jorquera Caselas. Mire, o Goberno galego pode remitir toda a información de que dispoña esta Cámara. Está na súa obriga, non se escude vostede en pretextos irrisorios. E en segundo lugar, a Xunta personouse na causa cando non lle quedaba máis remedio para lavarse a cara ante o escándalo que se aveciñaba. Mire, señor Feijóo, esta sorprendente concentración de axudas en entidades dirixidas por un empresario vinculado ao PP contrasta coa drástica reducción das concedidas a outras entidades. Todo indica que nos atopamos diante da privatización das actividades de formación en beneficio de persoas e entidades vencelladas ao PP, sen que por parte da Consellería de Traballo se teñan justificado os motivos desta concesión en atención, por exemplo, os resultados e eficacia das accións formativas. Pregunta do Bloque Nacionalista Galego do 24 de agosto de 2010. Esta é a celeridade con que actuou o seu goberno. Pero, sobre todo, señor Feijóo, quixera que me aclarase as súas relacións co señor Lucas. Un señor que, ademais de estar en nómina do señor Crespo, fixo campañas para o Partido Popular. Até 6 veces, tras o último Consello da Xunta, vostede se negou a dar unha explicación sobre as súas relacións con este señor. Si yo tengo en plantilla a su mejor amigo, que duerme muchas veces en Montepío, lo mínimo es avisarme, tienes pinchado el teléfono.
Isto é o que di o señor Gerardo Crespo de vostede, señor Feijóo. Crespo admitiu que tivo en nómina, pagándolle 3.000 euros ao mes o señor de Lucas para que fixese de abreportas. Segundo Crespo, foi vostede quen avisou dos pinchazos ao señor de Lucas. Segundo Crespo, foi Lucas quen avisou ao señor Gerardo Crespo dos pinchazos. A que se refería o señor Crespo cando nunha mensaxe di que vostede vai ser clave? A que se refería o señor Lucas cando nunha mensaxe a Crespo di comiendo en Beluso, presidente, remate, Mar, por favor, todo bien, Jorquera. por unha vez, e sin que sirva de precedente, señor Feijóo, responda, por favor, responda, porque se non dá vostede explicacións convincentes a este Parlamento e a sociedade galega, teremos que exixir a súa dimisión. Moitas grazas. Ten a palabra o presidente da Xunta. Señoría, estou acostumbrado, xa me así, o fai